Habitar o Baleiro é un documental que aborda a complexidade do mundo rural e a necesidade de preservalo. Según comentou un dos seus responsables na presentación do avance, o fotógrafo e produtor executivo da peza Brais Lorenzo, a idea é amosar as luces e sombras do noso rural. Nos que vimos da actualidade, non? E de estar traballando moitas veces sobre a hora xa, aínda non fixeches a cobertura e xa casi hai que estar enviando, pois este proxecto dun ritmo moitísimo máis lento, non? E de acompañamento, e bueno, tamén hai moitas persoas que ao comezo son reacias e hai que gañar esa confianza, pero despois, como tamén viven en completa soidade, tamén agradecen moitísimo ese acompañamento. O documental é a culminación dun proxecto que comezou coas fotografías de Brais Lorenzo e os textos xornalísticos de Claudia Morán para a exposición do mesmo nome. A decisión un pouco de documentar todo isto é ser testemunhas directas de todo o que se está perdendo e de todo o que ao mesmo tempo ten moitas posibilidades de ser, pero non pode ser porque non hai recursos, porque non se está apostando. Vimos varias veces neste anaquiño persoas que din eu quero estar aquí, eu quero vivir aquí, teño familia alá, pero eu quero estar aquí. Iso repítese. E non só na xente maior, tamén na xente nova. Hai un interese por vivir no mundo rural, non? E claro, ti estás vendo todas esas cousas, estás escoitando xente maior que che está contando os faceres e os saberes que ti non tes nin idea, e por outro lado estás vendo xente nova que se está intentando abrir paso, ás veces con éxito medio, ás veces con fracaso directo, e dis, isto non se está contando o suficiente. Falamos moito do rural, pero non o suficiente. Neste sentido, o guionista e director Miguel Riaño tamén suliñou a loita das persoas que viven no rural por poder vivir ali. É un pouco tirar dun fío, o típico fío do que tiras e que se desfai a prenda, non? Porque a partir de que un veciño ou unha veciña dunha aldea mira que tes certa complicidade con outro veciño, xa a cousa muda radicalmente, non? Pasas de ser algo alleo a formar parcialmente parte da comunidade. Entón, claro, neste caso, por exemplo, esta señora viuda que viviu na emigración en Venezuela, é un caso paradigmático destes onde estamos facendo recursos que chamamos en audiovisual, non? Paisaxes, contextos, etc. E de repente te atopas unha persoa, comeza a darte conversa, te leva a súa casa, te abre as portas da súa casa, ves tal cal como está todo, non? Que iso, dende o punto de vista documental, é increíble, non?